Xa van alo 4 anos desde que fixen o meu primeiro tutorial sobre como solicitar unha permuta, así que considero que a día de hoxe é un bo momento para actualizalo. Non é que cambiase moito o sistema de como solicitar un intercambio provisional, pero sí que é certo que a sede electrónica da Xunta, que é onde se solicitan as permutas, pois sí que ten unha visualización totalmente distinta a día de hoxe á que tiña hai 4 anos cando fixen o último tutorial. Así que imos actualizar o vídeo de como pedir unha permuta con novidades que ides ver a continuación despois da intro. A primeira novidade, e quizás a máis importante, é que cando fixera o último vídeo hai 4 anos non tiña na miña páxina web, por non tiña nin páxina web, e menos unha bolsa de permutas. E a día de hoxe, como digo, na páxina web profesoradogalicia.com teño unha bolsa de permutas na que actualmente hai máis de 600 publicadas, tendo en conta que aínda non se publicou sequera a adxudicación provisional do CADP. Con isto que vos quero dicir, pois que é probablemente o lugar onde máis permutas e máis docentes ides atopar buscando unha permuta. Outro dos cambios que sufriron as permutas nestes últimos 4 anos está relacionado cos seus prazos. Antes, se lembrades, había unha adxudicación no corpo de mestres anterior ao 15 de agosto e unha adxudicación nos corpos de secundaria posterior ao 15 de agosto. E como as permutas dependen da adxudicación definitiva do CADP, iso provocaba que houbera, digamos, un pequeno cristo cos prazos. A día de hoxe, iso está superado debido a que todas as adxudicacións do CADP saen antes do 15 de agosto. Tendo en conta isto, os prazos actuais das permutas son 10 días hábiles desde que se publica a adxudicación definitiva do CADP e os 4 primeiros días hábiles de setembro. Temos tamén outro prazo, que non se me olvida, que é entre persoal que non está obrigado a participar no CADP ou, dito de outra maneira, persoal que ten destino definitivo. Se estades nesta situación, o que tedes é un prazo específico que vai do 15 ao 31 de xullo para poder permutar. Iso sí, dicindo que tende un prazo específico para permutar entre vós, non estou dicindo que non poidades, lóxicamente, poder permutar con persoal o que lle den destino no CADP, sexa persoal provisional, interino, funcionariado en prácticas, etc. E pasamos xa ao que pode parecer o máis difícil, pero que realmente, como veredes, é o máis sinxelo, que é solicitar ou como se solicita unha permuta. Para iso, teredes que ir á sede electrónica da Xunta de Galicia, que se atopa no enderezo sede.xunta.gal. Ides chegar a esta páxina web e aquí ides atopar un buscador. Neste buscador introducides o código do procedemento das permutas, que é ED002A, e vedes que aquí xa o buscador aparece esta suxerencia que nos di intercambios provisionais de prazas, entón é aquí onde tedes que facer clic. Unha vez que fagades clic aquí, vaise vos abrir o procedemento das permutas e debedes pulsar aquí onde di tramitar en liña. Aceptades este aviso dándolle a continuar. E agora o que tedes que facer é identificarvos cun dos métodos que nos deixa usar a sede electrónica, que non son outros como a chave 365, o DNI electrónico, o certificado digital ou a clave. Eu, no meu caso, pois como sempre, vou entrar coa chave 365 e unha vez que aceptedes este aviso, vedes que xa estades en disposición de poñer os datos da vosa permuta, vale? Os vosos datos persoais xa vos van a aparecer autocompletados automáticamente e tereades que completar todo o que vos falta por aquí, que é corpo, especialidade, o voso destino. E aquí abaixo o que tedes que poñer son os datos da persoa coa que ides permutar. É así de sinxelo. Eu agora vou acelerar un pouco o vídeo mentres cubro os datos. E ben, unha vez que rematedes de cubrir todos os vosos datos, simplemente pulsades aquí onde di paso seguinte. Agora, vedes que se abre unha ventá para que anexedes documentación e, en principio, se estades permutando dúas persoas, non habería nada que achegar. En cambio, se estades, por exemplo, permutando 3 persoas ou incluso máis, é recomendable que acheguedes un documento do que a continuación vos vou falar. Se ides á miña páxina web de novo, profesoradogalicia.com, aquí na sección de documentos ides a topar unha sección específica de permutas e onde podedes descargar un documento que di permuta A3. Este documento é simplemente unha instancia que poderedes cubrir cos vosos propios datos e adaptar este texto que eu escribín aquí, que simplemente é para que a administración lle quede claro como é a orde dunha permuta A3, porque xa sabedes que ao permutar 3 persoas pois pode ser un pouco complexo. Tede en conta tamén que nunha permuta A3 o que tedes que facer tamén é cada persoa implicada
cubrir a súa instancia de permuta na sede electrónica, igual que no caso de dúas persoas. Cada persoa que participades ou que ides pedir unha permuta debedes cubrir cada súa solicitude de permuta na sede electrónica e poñer, como vistes agora, arriba os vosos datos e abaixo os da persoa co que ides permutar. E ben, unha vez que teñades listo o voso documento da permuta A3, simplemente podedes, se queredes, insisto, non é obrigatorio, pero podedes achegalo aquí poñéndolle un título, pulsando en continuar, e aquí seleccionando no voso ordenador onde guardastes este documento da permuta A3. Vedes que xa está subido e simplemente habería que darlle a paso seguinte e presentala. No caso de que esteades presentando unha permuta entre dúas persoas, insisto, non é necesario achegar ningún tipo de documento e insisto tamén en que tampouco é necesario achegalo nunha permuta A3, pero eu sí que considero que é recomendable. Dito isto, sexa unha permuta a dúas persoas ou a tres, o paso seguinte sería pulsar onde di, precisamente, paso seguinte. Aquí poderedes consultar a vosa solicitude e o documento se é que o chegastes e, por último, quedavos pulsar en asinar e enviar. Se o estades facendo como a min coa chave 365, recibiredes no voso teléfono móvil unha clave que debedes pulsar aquí e posteriormente pulsar en continuar, e se non o estades facendo coa chave 365 debedes asinar a instancia con autofirma. Ben, unha vez que pulsades en continuar aparecerá vos o documento conforme presentastes correctamente na sede electrónica a vosa permuta. E ben, con isto dou por actualizado o meu vídeo sobre como solicitar unha permuta docente na sede electrónica da Xunta. Como a sempre, espero que vos sexa de moita axuda e se vos gustou o vídeo e vos pareceu útil, por favor deixádeme un gústame, compartide o vídeo e se queredes incluso deixádeme un comentario dicíndome que vos pareceu. Como a sempre, vémonos no seguinte vídeo.